Bos días, rapaces e rapazas. Veño aquí ao noso local, ao local sindical, que vedes que está vandalizado. Non sei se se ve aquí que están negras as barras porque trataron de queimar un cartaz que tiñamos. Vos vou explicar un pouco a cousa. Este local é históricamente de patrimonio sindical acumulado, patrimonio dos traballadores de Ponteareas. No seu momento se adxudicou a comisión a COE dunha forma bastante tal e eles deixaron de utilizarlo. Entón nós, o Sindicato Único de Resistencia, empezamos a utilizarlo porque é dereito dos traballadores ter un sitio onde acudir para ter as súas queixas e as súas dudas. No 2022, a Confederación de Empresarios de Pontevedra denúncianos ao Sindicato Único de Resistencia, que somos un sindicato anarquista sen subvencións, sen liberados, sen salarios, no que eu fun secretario de organización durante 2 anos, para abandonar este local, despois de que eles o abandonaran durante 15 anos, e nós o estemos utilizando durante os últimos, me parece que son 14 anos, realizando actividades relacionadas con o anarquismo en sí, socioloxía, memoria histórica, e tamén talleres sobre os dereitos dos traballadores. Por exemplo, hai pouco fixemos un sobre os dereitos da clase traballadora no sector da hostelería, que é un dos máis explotadores. E agora, pois, a Confederación de Empresarios de Pontevedra, supoño que porque quere facer un montón de cursos para cobrar moita máis subvención, se valeu non só dos seus recursos legais, sino de recursos alegais e da súa connivencia co Estado para denunciarnos e que os trámites para que se nos adxudicase a nos ese local nos saíran adiante. Entón, o 7 de outubro vamos a ter o xuizo. Somos valentes, non temos ningún tipo de medo e vamos a ir con todas porque temos a solidaridade e a clase traballadora detrás de Ponteareas, do Condado, da Paradanta, da Louriña, e se nos dades o voso apoio, a xente que estades aí, sei que isto non ten nada que ver co hip-hop, é unha cousa máis persoal, pero todo apoio vai ser sempre ben recibido e vos seredes sempre ben recibidos aquí no Sindicato Único de Resistencia en Ponteareas. Vale? Paz.